As mulleres somos un suxeito de emancipación principal. Levamos con nós valores universales de transformación e hoxe é un día fundamental para nós. Un día fundamental porque por primeira vez na historia da democracia deuse curso á Lei de Igualdade Retributiva entre homes e mulleres que formulamos dende En Marea. Un día, digamos, que de satisfacción, de orgullo, de traballo colectivo, porque sabemos que con esta proposta imos mellorar a vida das traballadoras no noso país, pero sobre todo porque estamos a facer historia, porque queremos que haxa democracia no noso país e non hai democracia se as mulleres somos privadas dos nosos dereitos. Esta semana ten tamén outras dúas vitorias feministas importantísimas para o colectivo LGTBI. En primeiro lugar, tumbamos a emenda totalidade a Lei LGTBI do Partido Popular, que era un texto alternativo á nosa lei que non incluía ninguna das demandas de necesidades que a día de hoxe ten as persoas e os colectivos LGTBI. En segundo lugar, e precisamente profundizando nesta posición e aposta que temos dende En Marea polas políticas feministas e polas políticas que sexan útiles para as persoas LGTBI, mañá presentaremos a nosa proposta de lei trans, da que estamos particularmente orgullosos e que seguramente mañá escoitaredes máis nas nosas redes.